Vamos a hablar hoy de la última nigromante conocida, Amparo López, más conocida por todo el mundo como a Bruxa de Brañavara. Tócanos hoy acercarnos a Boal, al núcleo de Brañavara, nel que vive apenas unha quincena de veciños. É un sitio abondo conocido por as referencias que todos temos de Amparo López Fernández, unha muller que morreu fai 15 anos, de estatura media, dun color de ollos entre el azul e el gris, solteira, que tuvo vellas e vacas e que por eso cotizou a Seguridade Social nel réximen especial agrario e que, como el resto da xente, puido xubilarse chegada a leda. Pero, máis que por isto, Amparo é conocida en todos os sitios como a Bruxa de Brañavara. E, dice Frido de Carvexe, un dos estudiosos da súa figura, é a última nigromante conocida e inspiradora dun respeto fondo a un xeógrafo que falou de Amparo na caridad, dentro de la actividade chamada el Parque Fala, coa que el Parque Histórico del Navia, a Fundación del Parque Histórico, quer promover a normalización nel uso del gallego asturiano. Digamos que se trata dunha persona singular, con características específicas e que tuvo unha popularidade importante no occidente de Asturias. Esta muller naceu en pezos del siglo XX, naceu en el año 1917 e moriu a empezos del ano 97, durou casi 80 anos. E tuvo unha trayectoria singular, única, porque, digamos, fixo unha labor, unha función social que non fixo naide máis nese momento. El término bruxa quizá non sea el máis adecuado. Non fixo labores bruxeiriles, senón que ella caracterizábase por ter unha función adivía. Ella, sobre todo, adiviaba problemas, as causas de moitos problemas que lle consultaban os vecíos e non tan vecíos, porque tuvo un alcance importante a distintos concellos del occidente. Incluso sabía que iba a pasar en determinado prazo de tempo a determinada persona ou determinada familia. Tía esa capacidade de buscar problemas, buscar as causas e adiviar cousas que iban a suceder. Isto enlaza con unha tradición chamada nigromante, que consiste en ter unha capacidade especial que moi poucas persoas la tían, e era a de contactar con persoas difuntas. Según a súa teoría e o seu funcionamento, boa parte dos problemas que reciben os vivos tan causados por as almas ou os espíritus dos mortos. E iso básase nunha razón importante, e é que esos mortos tían, digamos, a previsión de que se iban fer unha serie de rezos, de misas, por parte dos vivos nel momento de fallecer, e, sin embargo, quedaban sin fer. Entonces, esas almas ou espíritus, non tendo rezos feitos, non alcanzaban a súa paz eterna, o seu benestar nese mundo posterior al da vida, non? E ella era capaz de contactar cos difuntos. Entonces, con ese contacto sabía que estaba sucedendo, que rezos, que misas faltaban a determinadas personas que podían haber morto hai pouco tempo ou non tampouco, irse para atrás no tempo, e solventando esos rezos pendentes, garantizar a súa paz, o seu benestar nese outro mundo, non? Ese era o seu contacto e fielo de noite, además. Eso non se lle podía pedir que lo fixese de día, senón que por as noites ella contactaba col trasmundo e buscaba que rezos, que misas había pendentes para esos difuntos. Outra faceta era a de adiviar cousas que iban suceder aos vivos en determinado tempo, non? E así hai múltiples anécdotas que relatan previsións que ella fía e que despois se cumplían e que a xente quedaba sorprendida e, bueno, sentindo respeto por os seus pronósticos sobre cousas que pasarían. E por que medios fía ella estas adivinacións? Que sei eu?
a bola de cristal na que pensamos, as conchas, non sei se había algún sistema que lle servise para contactar con os mortos ou con esos pensamentos que lle chegaban a ella e que explicaba a xente que lle consultaba. Realmente hai que pensar que en Brañavara nunca houbo labores del tipo dos que nos pode suxerir a palabra bruxa. Por eso el término bruxa quizá non sea adecuado, aunque foi un término popular. Non había instrumentos, non había rituales, non había obxetos que tuvesen simbolismo, non se pasaba al agua, non había nada deso, nunca lo houbo. E por máis que se fixeron entrevistas a vecíos, naide dixo nunca que houvese nada. Hai que pensar que nunca lo houbo. Sencillamente, el seu contacto cos difuntos ocurría de noite e na intimidade da súa casa. Pero sin máis, non había ningún ritual específico conocido, ni ningún obxeto que facilitase eso. Quizás ella, nun momento determinado, en determinado estado personal, alcanzaba ese contacto e transmitíalo despois como solución aos consultantes al outro día. Por eso a noite era o seu momento de contactar, pero non hai ritos, nin espacios, nin cousas físicas que permitan asociarlo a rituales dese tipo. É distinto, é simplemente ella por sí misma. Chegache a saber cando se dá cuenta Amparo desos poderes que ella tía ou decía que tía? É difícil precisar un momento nel que haxa a visión dos poderes que ten ou que traslada aos demás. Parece haber aspectos perceptivos xa desde nena en algún caso e sendo moza de forma un pouco máis chamadeira tamén. Hai relatos nese sentido. E iso guarda relación con ter, digamos, percepcións relativas a personas non vivas. Hai algún relato que fala de que sendo nena houbo algunha percepción, despois que sendo moza houbo a máis nítida, máis clara, e a partir de aí, en parte, supónse que motivado por as consultas recibidas, veía afianzándose e lo que podían ser percepcións ocasionales pasan con el tempo a ser percepcións sistemáticas, previas consultas e con respostas organizadas aos consultantes. É dicir, pode que cousas aisladas se vayan convertindo nun sistema e nunha función social que lle ocupa boa parte del tempo na súa trayectoria vital. Teño entendido que ella era soltera, que vivía con a madre. A madre chegou a vivir el éxito, entre comillas, de Amparo? Amparo foi filla de madre solteira, filla de Rosa, de Brañavara, e conviviron durante bastante tempo. A madre e Amparo conviviron décadas. Sin embargo, parece ser que el punto forte de Amparo con a súa proyección máis con maior alcance foi despois de que a madre morise, ¿no? El éxito de Amparo a efectos de alcance a distintos concellos, incluso ciudades del noroeste da península, incluso veron de Madrid periodistas entrevistalla. Pois eso foi despois, rondando Amparo 60 anos, máis ou menos, de edad, e Rosa xa non estaba viva nese momento. É dicir, a explosión, a forza de Amparo prodúcese en momentos posteriores a que Rosa xa non está. Como era Amparo de carácter? Que pudiche saber? Bueno, el carácter de Amparo parece ser que tía certo xenio, pero non tanto coas persoas da súa edad como coa xente nova. Parece ser que coa xente nova se poñía máis enérxica, que fía algunha expresión relativa a carácter árido, e que aos nenos que en cuanto lle fin algunha travesura, algunha cousía de nenos, sin máis, pois parece que descargaba con forza e que fía algunhas, digamos, premonicións que aos nenos quedaban pasmaos, claro, intimidábalos, non é pa menos. Parece ser que hai un carácter respecto aos nenos un pouco especial. Respecto ao resto de xente, vecíos e demás, bueno, pensemos que a vida entre vecíos, que hai rifirrafes con algunha cousía, pois que é mellor un prao, as vacas, el agua, bueno, lo propio de que pode haber nun pueblo. E despois, bueno, xente que cree, que dice, bueno, pois eu penso que sí, que lo que decía ella tía fundamento e hai que creer, e outros que lo rechazan dicindo, no, pois eu non creo nesas premonicións, ¿no? En ese sentido, a persona con carácter, quizá un pouco máis exaltada cos pequenos, cando lle fían algunha trasnada, e col resto dos vecios como pode ser en cualquier outro lugar.
Eu non sei, moitos curanderos, cando vas a arreglar un brazo, non cobran a voluntad, si la cobran. Non sei se era el caso de Amparo, e a pregunta é de que vivía. Sí, Amparo, con tempos de Rosa, sendo Amparo nova, tían algo de gado. Tían alrededor de 2 ou 3 vacas e 8 ou 9 ovellas. Era un rebañín pequenín. Na primeira casa, porque tuveron 2 casas, estaba a cuadra na parte baixa da casa, moi cerca da cocía, e posteriormente, despois de faltar Rosa e hai un cambio da casa, pois pasan a estar na planta baixa e a planta de arriba pa a casa, pa a cocía e habitacións. Realmente el gao sempre foi pouco e, según se dice, e é unha afirmación bastante contrastada, os ingresos principales de Amparo vían das consultas, máis que del gao, que era un rebañín pequeno de ovellas e daba pouco de sí. E esas consultas tían formatos distintos, porque non había unha tarifa establecida e el concepto voluntad é adecuado. Realmente decíase, bueno, a voluntad de quen consulta e según a baremación que cada cual fai del valor dese consello, desa premonición feita. Os produtos eran distintos. Había algunhas persoas que, por motivo que fose, preferían pagar en cuartos, fíalo en cuartos, aunque quizá non fose el método preferido de Amparo. Recibía máis das cousas a través, chamémoslle, de regalos. Regalos que eran cousas da casa, comida de distinto tipo ou algún obxecto para ter por a casa, non? Era basicamente a voluntad en especie. Cabe pensar que fose preferido porque a súa formación e o seu manexo de números e textos era prácticamente nulo, prácticamente non existía, e en contraste máis fácil de xestionar algo de comida que non cuartos que tens que transformar en comida despois comprando, non? É dicir, esa había a limitación e quizás el tello en especie fose máis adecuado para o seu manexo da vida da casa. Por que motivos chega a reputación de Amparo a Madrid, por exemplo? El boca a boca? Hai varias vías para ter ese alcance grande que vei máis alló de Madrid. El alcance de Amparo saliu de España. Unha das vías é el comentario dos vecíos, e hai que pensar que os vecíos a veces ten a súa residencia toda a vida nos pueblos da beira, pero noutros casos esos vecíos vanse, cambian para ciudades, cambian para Madrid, e algúns de ellos, boa zona de emigración, cambian para Europa a mediados del siglo XX e habían cambiado para América en pezos del siglo XX. De forma que el alcance ve acumulándose e el rodar da historia dá lugar a que se veña de lonxe, de noroeste da península. Incluso de Madrid ven periodistas da revista Triunfo a entrevistalle e sácanlo na tirada nacional. Tamén en Madrid hai familias del Concello de Boal que están residindo allí e que ven bella ocasionalmente desde Madrid. Pero además hai americanos que desde distintos países, cando fain a súa visita ao lugar de nacemento a Boal, acuden a Brañavara. E os emigrantes non están sin contar del seu pueblo nesos países que cousas hai ou que personas hai específicas. Lo mismo en Centro Europa. E hai casos de personas de outros países que pasan por Brañavara ou ven consultar ou ven de visita e que, bueno, que hai constancia de que eso ocurriu. Tía clientes habituales que repetían as consultas? Moitos. Hai consultantes que con determinado tipo de problemas van á súa casa e poden ser problemas relacionados col gao, problemas relacionados coa casa, con que de noite hai determinados ruidos ou determinadas cousas que non entenden, e entonces queren ver se ella dá explicación para eso que está difuso, que está desconocido, a ver como interpretar eso e como poñer remedio. El alcance foi de vecíos, del Concello e de outros concellos del Occidente. Podemos decir que el Navia Eo prácticamente todo ela puido conocer, máis ou menos intensamente, e incluso fora de aí é probable que tamén alcanzase a comarcas vaqueiras ou que picase en Galicia, é probable. Aparte de que tuvese, supoño, a gran intuición, tamén dá a sensación de que era unha muller, por lo que cuentas, moi conectada con a terra, ¿no? Bueno, ella conocía ben as serras, conocía ben a Serra da Bobia e realmente debeu salir pouco da súa parroquia na vida, probablemente salise pouco. Acudía a ferias e mercados, sendo nova sobre todo, como fía el resto de mulleres de Brañavara e de outros pueblos da Serra da Bobia,
iba aos mercados e vendían os escarpíos, que era tradición fer nas casas escarpíos de allá, escarpíos blancos, e que na zona da Marina, sobre todo na Veiga e, bueno, incluso en Boal, pois eran bastante apreciados, non? Esos eran desplazamentos, podemos decir que semanales ou quincenales, e non moito máis allá, é dicir, non hai que pensar que fose unha persona que viaxou moito, que non foi ese el caso, sino que ese conocemento e esa relación coa xente era basicamente na inmediatez, en el territorio inmediato, parroquia, concello e pouco máis. Tuvo a muller que la seguiu, non, nas súas enseñanzas, unha especie de discípula, que non sei que foi della, si chegou a ejercer de verdad. Bueno, aquí hai que precisar algunhas cousas, vamos a ver. Amparo é a última nigromante conocida, non hai unha trayectoria posterior. Con ella probablemente se acabase a trayectoria que foi más frecuente en personas a lo largo del siglo XIX. El tránsito del siglo XIX al XX, el cambio de siglo, implica que algunhas mulleres, sobre todo mulleres, que tienen funcións parecidas, xa foron envellecendo, xa foron parando de presentar consultas, e ella nace a empezos do siglo XX, cando a nigromancia está decaendo, e cando ella empeza, cando ella vai pouco a pouco a más. E non hai unha sucesión de amparo, non hai unha sucesión de amparo, non hai sucesión conocida, non la hai. Por eso el término que usaba, bueno, hai pouco al falar desto, de epílogo, realmente parece ser el epílogo nigromante. E aunque haya alguna vinculación de personas na súa trayectoria que tían interés nel tema, que houve al menos 2 personas con interés, non chegaron a ocupar el seu sitio, a ser sucesión de amparo. Non hai sucesión de amparo. Podemos falar de que tuvo pois, súa amistad ou amiga que vía del concello de Vilanova de Ozcos, chamada Irene, e que pasaba días en Brañavara e que realmente colaboraba nesa comunicación de solucións, de rezos pendientes da xente, pero eso é un papel moi básico frente a lo que supón poder contactar cos difuntos. É dicir, é unha tarea de apoio a quen realmente contacta cos difuntos e sabe que rezos hai pendientes, né? Era un complemento. E despois ten outra persona que, bueno, chega a ter un afillao e el hermao del afillao pues, tamén veía Brañavara e vincúlase a esa labor con Amparo, pero tampouco hai constancia de que chegase a contactar cos difuntos, é dicir, son papeles secundarios ou de apoio al papel central da maestra que é a quen pode contactar coellos. E eso, según a tradición oral, según se relata, guarda relación con temas del bautismo. Parece ser que cando, así se relata, que cando un cura bautizaba un pequeno llevando a estola de color negro, ese neno nacía con capacidad para contactar cos difuntos. Ese é el relato que circula, que circulaba e que sigue circulando, ¿no? Entonces aí queda a cousa, digamos que con Amparo ponse punto final a quen ten capacidade de contactar cos difuntos. E xa falando del territorio e del desarrollo del territorio, Boal, Brañavara, sería lo mismo si non houvese existido Amparo? Que pensas como xeógrafo, Alfredo? Hubiera sido menos conocida. Sí, Brañavara hubiera sido menos conocida sin unha persona con esa capacidad ou con esa popularidad. Sin duda, poderá ser como hai outras brañas moi cercanas, Braña de Sella, Braña Llibrel, podíamos seguir relatando nomes, pero creo que pon un punto de singularidad en el espacio e en el tempo. Pon singularidad en el espacio porque é un pueblo moi achegado a Bobia, é o pueblo máis alto del concello de Boal, a 760 metros, lo que é o centro del pueblo aproximadamente de altura, e despois eso ocurre en un momento en el que digo que os nigromantes xa están desaparecendo del mapa e é cando Amparo aparece en escena, ¿no? Entonces hai a singularidade en el espacio pegada al Filso, pegada aos montes grandes da Bobia, e nel tempo, porque lleva un desfase de varias décadas respecto a lo que a tradición que había noutros pueblos, pero que en Brañavara ocurre bastante despois. Quería preguntarche, porque falabas antes del bautismo a capa negra e a posibilidade de contactar con os mortos, que se me puxeron os pelos así de punta. Non sei se foi el caso de Amparo, ou si sempre se conta de leyendas, ¿no? Lo que pasou con o nacimento, lo que pasou en algún momento determinado da vida, que pode marcar
devenir dunha persona, ¿no? E as súas facultades. Houbo algo desto na vida de Amparo? Realmente eso é unha faceta desconocida. Non se pode decir que non houbo estola negra, porque non hai constancia dello. Eso digamos que se aplica a esas personas con esa capacidade. Pero eso é a tradición oral. Acercar a tradición oral a demostración de se ocurriu ou non, estamos falando de cousas de hai un siglo e que é o aspecto que non estaría recollido en ningún lugar, se entende, non? A tradición oral fala de moitas cousas, fala de capacidades que son impropias de personas, como a capacidade de andar de noite distancias que as personas non podemos recorrer, de ir acompañada de lobos, de llevar prendida a vela na mao en plena tormenta sin que el lume se apague. A tradición oral incrementa moitas facetas da persona, entonces pode haber unha mezcla de cualidades personales e despois de transformacións del mensaxe a medida que pasa de persona en persona, ¿no? Hai moitas máis cousas que se poderían decir, pero van a quedar na penumbra e non se ve fácil que se poda apalpar eso dentro da penumbra, ¿no? Que foi o que máis te chamou a atención de todo o que viche e supiche cando empezaste a estudiar a vida de Amparo? Son moitas as cousas, realmente. Quizás a cousa chamadeira é de tipo amplio, de tipo general, e é el respeto que se sinte por esa persona. El respeto pode estar detrás de expresións de creo en lo que decía, cuidado que si lo decía algo había, ou expresións del tipo no, eso son cosas que se lle ocurren e que non ten fundamento. Pero en cualquera dos casos as persoas sinten dentro a especie de emocións, de pensamentos que la ten moi en valor, con máis ou menos creencia, pero hai un respeto fondo, moi profundo, hacia a persona que ten esa forma de vida e que é capaz de ter ese alcance na súa función, que además é unha función única, non? Hai un respeto moi fondo na xente entrevistada e iso é quizá lo que me quedo con ello, ¿no? Con un respeto fondo.